batido na sopa, a carocha e así comíamos. E da construcción da ponte que recorda, cando se fixo a ponte? Ai, pois, mire, deso do puente do Beso, vou contar, recordo-me moitas cousas, eso me recordo-me que vindo da Madeira eu, e máis os que viñamos da Rade de Arcos, que traíamos para aí en Central, e estaban subindo os ferros por o puente, e viñon a jabar aí cos ferros e había aí as mulheres. E chamáronos que lle fóramos a ajudar a subir os ferros, nós criaturas, a paricuerda, os homens a subir pola praia arriba, e despois eu non fui máis aí porque tivemos o traballo da Madeira e todo, xa non fora máis, pero ese día chamáronos para ajudarlle. Aí traballaban os homens abaixo a areia, estaban sangre polos ouvidos, de filosofía era porque non había, como hoxe, tiñan que ir a peito, e pensaban que ir traballar. E bueno, depois se inauguraron o puente, eu tanto respeto que tiñamos a miña nai, que se ela me dixía que non fóramos mirar a miña mãe no chão, e mirar a inauguración, pero eu que teño na casa non a deixo ouvir, e eu que